Novos pediatras para o Barbanza, Aciga apunta que os profesionais que se sumarán á plantilla sustituirán a outros que se trasladan a outros centros. A área de pediatría do Hospital da Barbanza contará con novos profesionais. Agárdase que dúas novas facultativas pasen a formar parte do equipo deste centro. Sen embargo, o número de profesionais non variará, xa que o cambio máis significativo dase no tipo de contrato dos profesionais. Nos aquí éramos 4 pediatras, 2 pediatras fixas e 2 pediatras con internidade. En este momento, esas dúas persoas que teñan internidade marchan e veñen dúas persoas con plaza fixa. A parte, é verdad que viñamos dunha situación na que unha das persoas, por cuestións personais, estaba en excedencia, entón estaba sustituída por outra persoa, pero esa outra persoa, desde a xerencia de área, admitiron que, aínda que tiña o contrato de institución nominal aquí, aquí viña a facer as guardias e era difícil que viñera algunha mañán. As das súas guardias e algunha máis esporádicamente. O sea que realmente polas mañáns estábamos unha persoa menos. Estas dúas persoas que veñen ahora van a vir para aquí, entón vamos a estar as 4 plazas que levamos moitos anos en propiedade aquí. Agora queda unha cuestión no aire, as gardas. Pero unha das persoas que ven aquí era unha das persoas que facía 4 gardas aquí, co cual ahora nos vamos a quedar con un oco para facer esas 4 gardas. O sea, que realmente salimos perdendo en 4 gardas que ainda non se sabe como se van a cubrir esas gardas. De feito, están sin poñer as gardas do mes que ven porque non sabemos se vai haber unha cobertura real desas 4 gardas ou se perdemos unha persoa que facía gardas que ahora deixa de facelas porque é unha das persoas que ven para aquí e a que estaba aquí marcha. Haberá cambios no Servizo de Pediatría do Barbanza, pero aínda non saberán se quedarán todas as frontes cubertas. Bueno, coincide que, claro, as dúas persoas que estaban aquí marchan, veñen outras dúas, pero das que veñen, unha xa viña estaba facendo gardas aquí, co cual realmente nos non melloramos. Hai que esperar a ver que solución pon a xerencia. A xerencia ten que solucionar ese problema. A realidade é esa. Que apunta que a xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza sabe que este problema existe. Pero bueno, estamos a día 19, as gardas de a partir do 1 de abril están sin poñer porque non se sabe cantas gardas ten que facer cada un e que vai a pasar con esas 4 gardas. A partir de hoxe, os novos pediatras poden incorporarse, pero teñen un marxe dun mes para facelo. A persoa vai a facer un cambio, pois non vivía aquí, ou non vivía na área siquera, e vai ter que vir para aquí, ten un mes para incorporarse. É verdade que esas persoas, hasta o 18 de abril, non teñen ni por que informar de que día se van a incorporar. Daqui ao 18 de abril pode incorporarse calquer día. Non sabemos que as dúas persoas que veñen para aquí en concreto queren incorporarse esta semana. Pero, bueno, en realidade ainda non empezaron a traballar aquí. Non? Pero podería darse o caso que algunha delas decidira non incorporarse hasta o 18 de abril. Entón, bueno, que ese mes teñen, non? As dúas persoas que marchan daqui tamén collen praza, o sea, aparte de cesar aquí, collen praza en outro sitio e eles tamén, esas persoas van a decidir en que momento se incorporan as súas prazas ali. Afirma que será un cambio na calidade do contrato para os profesionais, pero non implica que haxa máis prazas na área de pediatría do Hospital da Barbanza.